Veña, vamos alá. Boas. Non me vou meter ca túa estilista ni moitísimo menos porque é verdad que acertou co estilismo. Simplemente che vou dar un consello que me deron a min hai tempo e é a chaqueta un pouco máis corta, non utilices o bolsillo de plastón, senón eso impide, son fillo de modista, impide cortar porque iría o bolsillo moi abaixo, a chaqueta máis corta alarga a perna e a manga que se vexa máis un pouquiño a... tal. Pero, como xa sei que estas cousas son como son, é simplemente un consello, é por meter un pouco contigo e romper o xeo. Botei de menos ao final da canción que deras un meneo de flequillo. Isto é broma, pero o que sí é certo é que botei de menos un pouco máis de divertimento na canción. Vinte máis amarrado que na primeira fase. Gustoume máis a primeira fase que esta. Vas elegante, os zapatos están como para a noite de reis, limpos, vamos, o sea... A mí faltoume un pouquiño. Creo que esta canción era para, non sei, non sei que dirán eles, pero a mí parece un pouquiño lineal, un pouco así, moi igual. E é unha canción que permite saírse en algún momento da norma, non? Vouche dar un 7. Un 7, é un notable, é un notable. Gracias. Tania Fuego. Eu gustaríame en calquera dos casos, tanto no caso de David como no caso de Rocco, poder escoitarlle outro tipo de canción, non? Dentro de... A min tamén me gustaría poder facer. Dentro do... Mira a cara de galloso. No, a ver se me entendedes. Dentro do repertorio que hai de recantos, que está ben, pero, bueno, pois se lle toca dunha vez a unha copla, pois que lle toca outro estilo, e o que non lle tocou copla, pois que lle vai tocando, entendes? Non sempre igual. Porque, claro, a minha actuación foi un pouquiño máis do mismo, foi como a segunda parte desa primeira parte, desa canción que cantaches na primeira vez, que fora 3 veces guapa, 3 veces do mismo outra vez. Houve floreos que non me gustaron, porque, claro, facer eses floreos hai que nacer con ese aje, ou se nace con eso é imposible de facer, é moi complicado. E despois, fíxoseme un pouco o que dixo Piñeiro, como moi monótona a canción, moi... É que é liñal a canción. Moi monótona, e a mellor ti, co talento que creo que tes, que non lle puxeras algo da túa cosecha, de dicir, pois voulle cambiar algo aquí ou eso, porque é libre, podédelo facer, vale? E despois, outra cousa que notei foi nas notas agudas, non sei se era cos nervios, que a mellor non colliches ben o aire ou que fora tan así como un pouquiño estranguladas. Pero, bueno, eu quero escoitarche noutra fase, quero escoitarche outro xénero, a ver se che toca, crucemos os dedos, vale? E vouche dar un voto de confianza, vouche dar un 7, vale? Gracias. Outro 7, moi ben. Manuel de Andrade. Eu quería, en algún dos lugares, a ver se me cambian de sitio, porque esta terceira posición está un pouco maléfica, non? Sempre nos concursos parece que o terceiro sempre ven aquí de mala leche, que cenou mal ou desayunaches ben, porque aquí vimos de moi mala leche os terceiros. Oxe comín, tiña comida familiar que fun a Ourense a comer. O sea, entón, eu non tocaba cear. Eu digo que hai que cambiar de posto, a ver se influye, é como os traxes da Guardia Civil, que parece que os poñen, se ponen máis serios e máis duros, sabes? É igual, eso. A súa Guardia Civil, velos de paisano, e son persoas normales. Por certo, fixéronme soprar onte por primeira vez, aí en Pontepedriña. Hombre, noticia. En Pontepedriña. Nunca soprara. Sin foto, sin foto. Sin foto, dixe, para levarlo ao lugar, home, tal. Soprou vostede algunha vez? Nunca. Din 0-0, 0-0. Esa plaza, hombre, tanto exemplo, 0-0. non ten que ser. É que hai que a xente que ainda está deseando e vendo o lugar e tal, ceas de empresa, a modiño, están os autobuses, os microbuses e os taxistas encantados de que lle fagades gasto, deixado o coche na casa. Por seguridade, sobre todo por seguridade. Que foi despois de... Que fora despois de comer ou de... Foi despois de comer. Foi despois de comer, E que bebiches? En Santiago, tomei unha... Sempre tomo unha copa de viño tinto
para comer, que me encanta, bebo auga, pero unha copa de viño tinto, Bueno, está ben. que din os médicos que... Bueno, veña, perdón, adelante, Que hoxe sí. de saúde Era un esto de- paréntesis nada máis. Claro. Unha cousa Carai de... pa paréntesis, se chega a tocar falar, imagínate, era un É paréntesis. que non falamos Bueno, nada. unha oración subordinada logo. A ver, veña, dalle aí. Piñeiro, non mo Adelante, cabres. fala. No, que debe ser o que máis cobra, eres o que máis cobra. Seguro, Estás falando Evidentemente, a veteranía é un grau. Os anos aquí pesan, Vamos a ver, por alusión no vídeo ese que falaron das codeiras e das chaquetas e tal. Ti ves perfecto, que me encanta o color. O colorido é fantástico porque a min a xente nova gustame así, de colores vivos, sempre así que me chame moitísima atención e que dé alegría sempre no escenario. Facédelo moi ben todo, está moi ben elexido o color. Non me vou a meter cascoderas. Cando me metín cascoderas, ao mellor non estamos moi ben de oído, ao mellor por eso tamén se canta tan mal, porque a xente non ten moi bon oído, por eso se canta mal. Era porque iban... Xa o botaba de menos, xa o botaba de menos. Era porque iba combinada con unha pajarita. Combinar unha chaqueta casual destas de codeiras, de sport, con pajaritas, é un delito o estilismo, é un delito. E senón, que veñan aquí e que me convenzan de outra cousa. A ver, de todas formas non Só iba por con ti, mala Martín, intención, perdón. Andrade. Como? Non iba con mala intención. Ah, no, para nada. Aquí nada se di con mala intención. Hai cruce de cables e de miradas, pero nada con mala intención. Bueno, vamos ao tema. O tema. 12 cascabeles, a ver, eu creo que tes un problema de vocalización. Eu non entendía casi nada da letra. Pero tamén é verdade que esta canción, ainda que non entendas a letra, tampouco pasa nada porque non é moi interesante, non? En este caso non. Pero bueno, o problema... O problema... Maestro. É que era unha noite moi tensa e dixen, eu vou poñela en clave de humor un pouco, que senón acabamos mal. Canción bonita esta, Entón, dúas cousiñas nada máis da tua interpretación. O vibrato, que me parecía excesivo. Ao mellor ti estabas moi contaxiado de Joselito, que utilizaba moito. Hai que ter cuidado co vibrato, porque se é en exceso, se non tes un timbre moi bonito, se non tes unha boa vocalización, pode ir en contra túa. E a mí me parece que un pouquiño si por aí. Esa voz, a colocación da voz, que me parece que foi bastante nasal, non é así, Tania? Corrobora, por favor. Nasalidade. Sí, tiña bastante nasalidade. Iso tamén ao mellor é o que fai que non se entenda ben a letra. Xa decimos, a letra non importaba nada esta vez. Podías De todas cantar formas, en creo guachinei que era o mismo, o sea... Perdón, Andrá, de todas formas creo que o seu color de voz que é así, O seu color de voz. Bueno, eso aclararlo os dos. Queredes puntuar o pobre do rapaz que le vai toda a noite esperando? Van Eu vou 14 dar un polo seis. momento. Bueno, chegamos aos 20. Os 20 puntos Falta- para David Polo de agora. Falta o teléfono da casa, Sigan chamando. Bueno, 20 para David Fanego. E agora escoitaremos